Outra volta ao sentimento, pero desta vez o referido a aconteceres sociais ou patrióticos, dos que tamén temos mostras abondas na nosa literatura. Abaixo todas as nacións, dixo aquela especie de mendigo. Todas. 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 Agás aquela que dea boa sombra. O teito é de pedra son os muros e as tebras, de pedra o chan e as reixas. As portas, as cadeas, o aire, as fenestras, as olladas son de pedra. Os corazóns dos homes que ao lonxe espreitan, feitos están tamén de pedra. E eu, morrendo nesa longa noite de pedra. A alma é unha roseira florecida, callada, de rosiñas vermellas e de rosiñas brancas. Alegrías e penas son o vento que pasa, ás veces como un bico, ás veces treboada. Unha bágoa que xorde, unha risa que estala, son rosiñas que caen da roseira da alma. Miña nai que me arrola, un amor que me chama, a estreliña da gloria no sendeiro da esperanza. Cando a vida comeza, cantas rosiñas brancas. Un filliño que morre, un amor que se apaga. A estreliña da gloria no sendeiro da esperanza. Cando a vida comeza, cantas rosiñas brancas. Un filliño que morre, un amor que se apaga. A ilusión que se afoga no remuiño das augas. Cando a vida comeza, cantas rosas vermellas ao mediar a xornada. Xa son vello e o vento, vento de treboada, desfolloume a roseira da alma. Pero desta dor da terra ferida e escravizada. Que rosiña vermella, como doe, como sangra. Camiñan ao meu redor moitos homes, non os coñezo, sonme estraños. Pero ti, que tal contras alá lonxe, máis aló dos desertos e dos lagos, máis aló das sabanas e das illas, coma un irmao che falo. Si é túa a miña noite, se choran os meus ollos o teu pranto, se os nosos berros son iguales, coma un irmao che falo. Mais o espírito do galego non se move só polo corazón, tamén hai siso, profundidade de pensamento. Cando nos abrazamos, imos a outro mundo. Onde nos abrazamos e marchamos a outro mundo. Onde nos abrazamos e onde quizáis só nos abrazamos. Non hai pobo nin cultura que se absteña de lle cantar á beleza e ao amor. Galicia non é a excepción. A miña beleza sinala co dedo, espellos nos cristais, ofende. A miña beleza que intimida, que enerva sen falar, que acobarda. A miña beleza que prognostica, que me clisa, que me traizoa. A que me vende barata, a que amortiza os meus fallos, que se me adianta. A que levanta suspicacias, a que disuade de min, que desvirtúa. A miña beleza que me somete, faime criado de sí, a que me ata. A miña beleza que me deturpa, que embaza os meus cristais, a que me nega. A miña beleza que manipula, que non outorga perdón, a que me agacha. Non sei se te amo ou me queres, se me adoras ou te aprecio. Tampouco sei se me atraes ou se aínda me desexas. Pero sabes que se te vas non respiro, que se penso, penso en ti, que nacín cando chegaches e morro cando me faltas. E sabemos que nos mantemos unidos co fío da liberdade, que por vías paralelas camiñamos abrazados. Eu non sei que me dá este home, porque xa hai moito tempo que debía estar na casa. Pois cadesqueira día douche un feitizo de enamorada e vólvote toliña, como me chamo Saturio que o fago. Iso sería unha traiduría. Así Deus me salve como che reviro o sentido cun bebedizo. Con non tomar xaropes desta botica. Tamén che podo dar polvos seguidores ou píldoras de malicia, que son máis ardentes. Vaites, vaites con don Saturio, que quer chegar polo atallo. Entón, vostede xa non atopa maneira de namorar polas boas? Pois, queréndome polas boas, xa non che fago a traiduría. Ti escolle. Tan querer, aínda non o dixen eu. Pero quen sabe? Despreciei moito os mozos, a bo fe que sí, porque os amoríos gastan o corazón e chuchan o siso. A min gustaríame un home, un home... Un home feito e dereito, con cabeza ben asisada. Para casar non me levaría ningún tulitates. Entón, eu son o tal. Non digo tanto, pero hainos peores. Vostede é un home de moito mérito, con moita calva, esa é a verdade. Non fagas caso, todo isto é testa. Ai, mire para aí. Pois ten razón, non reparara ben. Cando tiña moito pelo non che tiña tanta cabeza. Pois entón, cómpre que me dite, porque para casar, Gustaríame un home con cabeza. De cabeza e de corazón. Eu téñoche un corazón que non me cabe no peito. Este condenado de don Saturio estame engaiolando. E se non me defendo? Se non te defendes, que? Se non te defendes, métote nesta casa para mandar sen min e conto acabado. Ai sí, e as súas irmás? Que nos oiría? As miñas irmás son catro santiñas. Sí, pero son catro. Serían coma catro nais. Ou coma catro sogras. Agarda un bocadiño, a ver se nos entendemos hoxe. Non podo, Saturio. Xa ve que lle retirei o don e iso algo proba. Falaremos outro día, sí? Cando? Cando veña por máis xarope para o meu pai. Ai, que tarde. Canto máis tarde, máis ilusión. Agur, Saturio. Ai, pobriño. Esta rapaza non é unha tola, non. E semella que lle acomodo. Ela quere casar cun home maduro e deitarse en sabas de boliño. Ten talento. E que corpo. Que corpo. Sería capaz de deixar as miñas irmás por seguila ata o mesmo inferno.